Do 6 ao 22 de marzo, o Pazo da Cultura de Pontevedra acollerá unha das programacións máis agardadas, a do Salón do Libro Infantil e Xuvenil. Actividades, claro, hai da orde de 160, hai outras tantas como mínimo, polas mañáns, que non aparecen no programa porque son para coles. Hai ademais 19 estreas mundiais neste salón, espectáculos que non se veron nunca en ningún sitio, temos 15 exposicións diferentes, hai 7 ou 8 actividades que son exclusivas do salón. Que non pare a música é o lema deste ano. Entre as novidades, o sábado 14 celebrarase o Orbil Fest, o primeiro festival para pequenos e familias. Ademais, a música estará presente en toda a programación. Haberá música clásica, música tradicional, haberá música contemporánea, haberá rock, haberá concertos, obradoiros, bailes, música para tocar, música para crear, música para escoitar, música para falar dela. Haberá música no recinto, no Pazo, pola cidade. Tamén terá un peso especial nas diferentes actividades Palestina, país convidado nesta edición, algunhas delas cunha compoñente solidaria. E máis que nunca, este ano é cultura fronte á guerra, fronte á barbarie e fronte a ese sionismo que persegue, encarcera, tortura e asasina crianzas. Toda a nosa solidaridade con Palestina vamos a poder canalizar a través de actividades solidarias, que son principalmente 3, donde todo o que se recaude va a ir para axuda directa a Palestina. E o caso da cita inaugural será o mércores 4 ás 8 da tarde no Teatro Principal, coa gala Cultura contra a Barbarie de Payasos en Rebeldía. As entradas xa están á venda cun prezo de 8 euros. Vai estar presentada por Bea Campos, a nosa actriz de aquí de Pontevedra, van a actuar a Vela Circo, Leti da Taberna, ímolo pasar extraordinariamente con el, haberá un espectáculo de maxia con Mago Teto, e rematamos con De Ningures. Todas as persoas que participan neste festival fanno desinteresadamente para que se poida, como vos decía, enviar toda a recadación a Palestina. Outra das citas máis agardadas da programación é a troca de libros. Será o domingo 15 e ocupará toda a superficie do recinto feiral para dar cabida á gran demanda. E ademais vamos ter un fotomatón para facer bookface, e ademais unha DJ durante a xornada para animarnos esta mañán da troca de libros. As reservas de praza en salondolibro.gal abrirán cada mércores ás 5 da tarde. Dende hoxe xa están activadas as da primeira fin de semana, o mércores 4 as da segunda e o día 11 as da última. Xa está activa tamén en ataquilla.com a venda de entradas anticipada para os espectáculos de pago.